As imaxes son de agosto de 2019. Daquela mesmo decidiran saír á rúa a mobilizarse por unha reclamación que consideraban xusta. Van alá máis de 2 anos e nin a Axencia Galega de Infraestructuras nin tampouco o Concello atenderon polo de agora a súa solicitude, a pesar de comprometerse a realizala. 2 anos despois daquela volven á carga con esta reivindicación e solicitan novamente a construción dun paso de peóns regulado por semáforos para garantir así a seguridade viaria. Segundo eles, trátase dun punto de visibilidade limitada, polo que adoitan cruzar moitos dos veciños e residentes. A vía, a estrada comarcal que une Ribeira con Noia, ten ademais un tránsito moi elevado, principalmente na época estival, polo que a actuación se cadra, segundo eles, máis necesaria. Pois quero non facer aí abaixo, aí ao lado da iglesia, onde xa hai 2 pasos de peatón. E nós non estamos contentos con iso, queremos que se faje aquí. E se non fai o semáforo, que poi un paso de peatóns ben señalizado, e non hai ningún problema. Esta carretera, esta vía, que é unha vía urbana, podese poñer a 30 km por hora, ou a 40, ou se está a 50, pero da lei entra que se pode poñer a 30. Fomos ao alcalde, díxenos que nos iba a facer unha rotonda aí arriba para poder poñer o semáforo malo paso de peatóns. Pero resulta que non debe de ser verdade, porque agora queren facer o paso de peatóns ali abaixo, e nós non nos interesa que non lo hagan ali abaixo, porque temos nenos pequenos, temos que cruzar con eles, temos xente maior, e isto é unha verdadeira vergüenza, é unha verdadeira vergüenza. É o que dixo, moitas veces dixo eu, pero o cruzar aquí é un peligro moi grande, porque non está visto, comprobado, porque aquí é unha zona que está 50 metros dali de arriba, 50 metros daqui de abaixo, está propio para poñer o paso de peatóns. Os veciños temen que a obra fique paralizada a consecuencia das disputas que manteñen co Concello por este asunto. Que como fixemos unha manifestación, debeunos de coller moita rabia. Eu penso que é iso. Pero a rabia hai que deixala á parte, nós fixémola porque lle levamos moitos anos pedindo. E sempre nos di que sí, sempre nos di que sí, sempre nos di que sí, confiámonos en el, pero estamos así. Tamén se queixan dunha pequena actuación que está a cometer o Concello na zona, neste caso a renovación de Beirarrúas, que afecta tamén a un establecemento hosteleiro ali emprazado. Non deixan un sitio para carga-descarga, nin para un minusválido que temos un hotel e unha pensión, e obliganos a ter unha habitación de minusválidos, obrigamos a ter un baño de minusválidos, e se ven un minusválido, ten que aparcar aquí onde estamos agora, cruzar a calle que teño detrás, e vir para o noso local, se é que quere vir, porque ao final non vai vir nadie, claro. Dende o Executivo sonense recoñecen a perigosidade da zona, debido á existencia de varias curvas, de aí que se estea actuando. O alcalde Luís Soujo sinalou que a construción do paso de peóns e o semáforo vai a realizarse, aínda que nestes momentos estás a estudar o seu emprazamento definitivo de cara a garantir unha maior seguridade viaria na zona. De momento non lle estamos dicindo aos veciños que non, pero estamos estudiando ben, a ver onde se pode poñer, porque claro, despois veñen os veciños máis hacia a zona do norte do Mariño e queren máis cerca deles. Se o levan máis para baixo, protestan os de arriba e queren no máis arriba e outros o queren máis abaixo. É dicir, vamos a ser un pouquiño coherentes, vamos a facer as cousas ben, non vamos para intentar solucionar un problema para unha persona, perjudiquemos a moitas máis, non? Entón, nós estamos estudiando o tema e estamos, como ven eles, que estamos xa por seguridade vial facendo estas beirarrúas e creo que teñen o paso ahora de peóns máis abaixo, que estamos incluso ampliando as beirarrúas. Entón, eu creo que é mellor ás veces desplazarse un pouquiño máis e facer un pouquiño de sacrificio e non dicir, oye, pois vamos a poñer un semáforo, vamos a poñer un paso de peatóns e despois que eso sea un follón, non? Porque a prova xa temos onde está a banca, onde está a farmacia, e se temos que pasar o problema para outro lado vai ser moi complicado, non?